Moi boas noites, amigos. Aquí temos o resumen da xornada 22 na Regional Preferente Grupo Sur en Pontevedra. Saludos de Nel Fernández un domingo máis, achegándoles a información que chegouse a nosa redacción de aquí de YouTube. Onte sábado adiantabas un partido o filial do Pontevedra, o equipo do Lérez xogaba en Pontevedra e perdía por 0-1 con Nigrán, un dos equipos que ocupa a penúltima posición na Regional Preferente tras esta 22 xornada. Tamén perdía, neste caso, nun pequeno derbi en Ourense, o equipo Ourense B 0, Celanova 2, un equipo que xogará a vindeira xornada co Unión Deportivo Atios. Son as imaxes que teñen de fondo do partido que agora falaremos un pouco do que aconteceu esta tarde en Atios. Bueno, pois unha xornada que se presaxaba con moita emoción. Sí que houbo moita polémica e delo van a ter conta e dabondo ao longo das entrevistas que van a poder comprobar na nosa canle en Nel Vídeos Galicia. Pero vamos a seguir cos resultados acontecidos nesta xornada 22. O Travesas, alerta Travesas de Vigo, perdeu na súa casa 0-1 co Barco. Un alerta Travesas que leva 19 puntos na clasificación, está terceiro pola cola e moi mal se lle poñen as cousas este equipo recén ascendido. Berín 3, Céltica da Arousa 3. O equipo da Illa viña de sacar un resultado positivo ante Unión Deportivo Atios 2-0 pasada xornada e agora empataba en terras ourensáns. Estamos todos pensando que frío faría por ese campo de Berín, aí xa colindando con Castela e León. Marín 2, Cruzeiro de Io 1, Ribadumia 2, Gran Peña de Vigo 1. O líder sigue, suma gañando, Choco 2, Tomiño 0. Tomiño está afrouxando, xa está quinto pola cola. Tuvo aí uns pequenos momentos bons, pero está decaindo, igual como Mondariz. Neste caso un 2 co Barbadás. Xo dixemos no resume, no partido, cando xogou con Unión Deportivo Atios co Barbadás, ten un gran equipo. Non sabemos se xogou o Xeberto, pero ten aí atrás un home aí que protexe moi ben ese cancerbeiro que foi do Ourense. Porto Novo 1, Arousa 1. A clasificación tras a 22, a xornada 22 sigue comandada polo equipo de Redondela, o Choco con 43 puntos. Segundo, o Barbadás con 42, 41 para o equipo do Ribadumia, 39 o Céltica, Pontellas 38, un punto máis que sacou hoxe na súa visita a terras do Atios. Arousa 38, Barco 36 e o Atios 33. Ao final dos 90 minutos, empate a ceros con moita polémica no estadio do Carballo. O Pontella xogou con 9 xogadores, 2 expulsións, expulsou e algúns xogadores do banquillo e tamén o adestrador Miguel. Non se perdan as declaracións do presidente Víctor Vázquez do Pontellas, arremetando contra o colexiado do colexio de Monforte de Lemos, colexio de Lugo. Non estivo nada acertado, parece ser, segundo a opinión de Víctor Vázquez. Pois iso que aconteceu aquí nesta 22 xornada en Pontevedra, na Regional Preferente e Sur. Un Atios que non foi capaz de sacar un resultado positivo, bastante público nas bancadas e, como sempre, o partido que agora están vendo vostedes nas imaxes. Bueno, pois a vindeira xornada o Unión Deportivo Atios desplazase até ao campo do Celanova. O Unión Deportivo Atios hoxe que tiña unha gran proba de fogo unha vez máis ante o seu rival máis directo, un clásico que aquí na Louriña, en Porriño, é como vivir un Real Madrid-Barcelona. E danse as casualidades que o equipo do Pontellas viste case cos cores blaugranas. Pois o público, unha vez máis, achegouse ata o campo do Carballo
Pero o presidente, o amigo Javier, o presidente de Unión Deportiva Atios, non as tiña todas consigo, non lle gustou nada o equipo, porque hai que recordar que xogou dentro do minuto 8 contra 10, e logo xa casi que todo partido contra 9 xogadores. Aí temos as bancadas repletas de público animando o cadro do Unión Deportivo Atios, entre eles tamén algúns seguidores de Pontellas, pero neste caso xogando no seu fogar maioría do cadro do Unión Deportivo Atios. Un Unión Deportivo Atios que viña de gañar a Arousa 2-1, empatar co Barbadas, perder na illa fronte ao Céltico o pasado domingo por 2-0. Entrevistamos ao Curiel, que temos por aí esa entrevista en YouTube, e debutaba na illa de Arousa, non foi capaz de sacar un resultado positivo. Cando nos lle preguntamos aquí no de adestrador novo, victoria segura, pois non se deu o caso. Unhas veces sí, outras veces non. Neste caso, Curiel, o irmán do xogador, é que, por certo, hoxe enfrontouse ao seu ese equipo, o cal ascendeu, o Pontellas. Un Pontellas que vamos coitar en YouTube esas verbas que deixou para os nosos micrófonos unha vez rematado o encontro. Así que vamos a escoitar algún xogador de Pontellas, o adestrador do Unión Deportivo Atios, e todo, búsquenlo en Clásico da Louriña. Clásico da Louriña. E aí terán todos os resumos das entrevistas. Nos, recordándolles eses resultados de novo, deixamos esta pequena resumen con algunhas das imaxes do campo do Carballo en Atios. O vindeiro domingo seguiremos con máis información, máis partidos de fútbol. Seguiremos aquí traendo as nosas imaxes ao fútbol galego, o de aquí, o noso. Recorden os resultados. Xornada 22, Pontevedra B 1, Nigrán 3, Ourense B 0, Celanova 2, Travesas 0, Barco 1, Atios 0, Pontellas 0, Berín 3, Céltica 3, Marín 2, Cruceiro 1, Ribadumia 2, Gran Peña 1, Choco 2, Tomiño 0, Mondarizo 1, Barbadas 2, Portonovo 1, Arousa 1. A clasificación tras a xornada 22 queda comandado unha vez máis por equipo de Redondela, os do Choco con 43 puntos, un menos para Barbadas, 41 Ribadumia, Céltica 39, Pontellas 38, Arousa 38, Barco 36, Atios 33. E por abaixo, os últimos son Alerta Travesas 19, Nigrán 17, 15, Ourense B, que pecha a clasificación. Ata aquí a información dende YouTube con Els Estudio.